Continuamos analizando o acontecido nese Campeonato de Europa de Triatlón que se celebrou en Madrid, porque España vai ser este ano epicentro mundial do triatlón, porque a gran final das series mundiais será na fin de semana do 23 e 24 de setembro aquí en territorio galego, en Pontevedra, nun dos grandes núcleos do triatlón mundial. Pero ese europeo deixou outra gran nova, que foi o título de campeón de Europa, categoría absoluta, para un español, para David Castro, o triatleta de La Roda, o albaceteño que xa fora subcampeón mundial no ano 2015, regresa á élite, dá un paso de xigante tamén de cara a se volver meter nos postos de clasificación olímpica para que España recupere 3 prazas en categoría masculina e suma un importantísimo título europeo para España despois dos 2 de Iván Raña e dos 4 de Javi Gómez Noia. E David Castro é pupilo dun adestrador galego, dun dos adestradores galegos de moda no triatlón, como é Amando Guerrero. Pai é adestrador de Sara Guerrero, unha das nosas principais triatletas, e tamén adestrador de David Castro, o actual campeón de Europa, que gañaba en Madrid por diante de Jonathan Brownlee. Hola Amando, que tal? Boa noite. Hola, boa noite, Toni, que tal? Noraboa, porque conseguir un título de campeón de Europa categoría absoluta non está ao alcance de calquera adestrador. Supoño que moi contento pola actuación de David e porque lle salise ese gran resultado despois de vir de onde viña. Moitas gracias. Pois sí, a verdad que o Starlist que tiñamos en Madrid, tanto na prova masculina como femenina, era, bueno, de nivel europeo, pero sabemos que os dominadores do triatlón mundial son xente de Europa, franceses, alemáns, ingleses, e, bueno, moi contentiños, a verdad que sí, porque viñamos, como dices ti, de ter aí un par de problemiñas e tal na preparación nas últimas probas. E que, ademais, se non teño entendido, David entra casi que no europeo na última hora, non? Porque estaba de suplente, despois, como decías ti, de non ter sorte, de non estar ben nas probas das series mundiais en Yokohama e tampouco en Cagliari, estando nesa lista de espera, finalmente ten praza e acaba gañando o Campeonato de Europa. Sí, a mellor foi eso, a mellor foi un pouco a presión que lle quitamos as semanas anteriores, non? O tema foi que, bueno, o circuito realmente non era para él, porque, bueno, entón, falando co seleccionador nacional, con Iñaki, pois quedamos en que en principio iba a preparar as probas de México e Canadá, bueno, deixamos isto aparte, pero despois dos malos resultados en Yokohama, en Cagliari, pois dimos un cambio, dimos volta á planificación un pouquiño para ver si, bueno, sendo en casa, arropado pola xente, polo seu público, polos seus compañeiros, bueno, si conseguíamos algo un pouquiño decente con respecto ás anteriores competicións, mira por onde foi o título. E ainda encima nun campeonato de Europa que veu condicionado por esa suspensión da natación, porque o lago da Casa de Campo non tiña a calidade suficiente da auga. Cando o adestrador ve que se suspende e que se cambia por unha carreira a pé, estabas máis menos preocupado? Crees que favorecía a David? Crees que non? Como analizas isto antes de empezar a prova? Depois é fácil, non mal non foi, pero antes como vías, Amando? Antes, pois foi un pouco unha incertidumbre, non? Porque fomos á cama o sábado pola noite con que iba a ser un trialón e despertámonos ás 6:30 da mañá o domingo para preparar, en este caso, a prova femenina, con que a Federación Internacional a ETO non autorizaba nadar no lago da Casa de Campo por as condicións que albergaba, e cambiamos a duatlón. En principio, bueno, David deféndese nas dúas disciplinas, aunque, bueno, temos un pouco apartado o tema do duatlón. En principio, para ele é un pouco perxudicial, sobre todo porque, bueno, dentro xa do equipo español temos a Mario Mola, que é campeón mundial, moi bon dualeta, e, bueno, tiñamos aí unha xente que, en principio, bueno, iba a optar máis ao título que el, non? Entón, en principio, bueno, non nos gustou a idea, pero, bueno, como dices ti, despois, 4 horas máis tarde, pois, o celebramos por todo o alto. Cando ves chegar nese sprint con Jonathan Brownlee, con todo un campeón mundial e triple medallista olímpico, que se che pasa pola cabeza cando cruza a liña de meta?
A verdad que estaba nervioso, pero estaba bastante tranquilo, non? Bueno, nese momento tiña un compromiso co, con Teledeporte, como bien dixeche, estaba retransmitindo a proba con Pipe, porque, bueno, as nosas bazas iban un pouco máis encaminada á proba femenina, non? Tiñamos a Sara e a Irache, entón, bueno, tiñamos un acordo de que eu iba a retransmitir a proba masculina. Entón, bueno, pues estaba aí un pouco vendo os pasar por diante nosa, vendo polas pantallas, iba comentando aí un pouco, pero, bueno, a profesión va por dentro. Entón, eu, sobre todo, cando chegaron a T2, que recortaron moito na última volta de ciclismo, pois xa nos comentarios, se escoitades ou vedes a repetición da carreira, que penso que merece a pena, sobre todo pola parte da carreira a pé, pois penso que, bueno, xa estaba pensando que as súas posibilidades de optar unha medalla, pois estaban aí, non? Porque confiabas, estaba ben, demostrou que estaba ben, David, non? Pero vindo de onde viña, tiñas dúbidas de que pudese rendir ben ou estabas confiado en que podía rendir moi ben en Madrid? Sí, a verdade é que el estaba ben de forma, non? Tamén cando digamos que fallamos, entre comillas, en Yokohama e Calgary, tamén estaba ben. Viñamos de facer un moi bon traballo cando se marcharon a Nova Zelandia, a entrenar con Javi Gómez, estiveron ali tanto Sara como el casi 3 meses adestrando, e, bueno, as sensacións de traballo e o que me transmitían eles, porque eu estaba aquí na distancia, sempre eran boas, non? Que pasa? Que as carreiras, tanto el como a Sara, non lle acababan de salir ben. Non sei se foi porque traballamos demais, pero non acababan de salir ben. Entón, bueno, eles estaban un pouco, digamos, desconfiados, e non veían os resultados nas probas que estivemos participando, non? Pero os datos de adestramento, os tempos na piscina, nas carreiras a pé, todo eso indicaba que estaba ben. É Entón, bueno, que pois... É que este quizás Dime. é un paso, non sei se natural, non, pero ao final é un pouco a confirmación dun triatleta que, se non lembro mal, xa fora subcampeón mundial sub-23 ou medallista nun mundial sub-23, pero o que lle estaba costando a Mando situarse de novo na élite mundial. É moi difícil o triatlón, pero igual no caso de David ven máis a dificultade no aspecto psicolóxico que no físico. Sí, era o que iba a comentar. Temos campeóns do mundo e campeóns de Europa en multitud de probas, Copas do Mundo, World Series, tanto Javi Gómez Noya como Mario, como Fernando Alarza. Bueno, eso tamén mete presión á xente que ven nas novas xeracións, non? El, digamos que lle tocou asumir un pouco eso, non o levou ben, porque, bueno, sabes que non todo o mundo baixo presión está nas mesmas circunstancias, se responde igual, bueno, el xa o transmitiu varias veces en entrevistas por aí, que, bueno, a veces ten algúns problemas de afrontar as competicións por estrés e tal, bueno, é o que estamos intentando mellorar, non? A mí me gustaría, desde aquí, bueno, toda a xente que cando estemos traballando con deportistas novos e deportistas de élite, pois tengamos un pouquiño en conta eso, non? Porque non todo o mundo soporta igual a presión, e moitas veces moito hai que telo en conta, creo. Ti que traballas con deportistas de élite e ademais con deportistas que non son de élite na formación tamén, é algo a ter moi en conta, moito máis do que se tiña hai uns anos, non? Sí, o que pasa é que a xente somos mala, entón aquí ou gañas ou eres unha merda falando mal e rápido, non? Entón, moitas veces non é así, non? Porque hai moito traballo detrás, hai moitas horas, hai moita dedicación, hai moitas cousas que rodean un deportista de élite, non? Entón, bueno, a xente se cuida, te entrena, adestra, e moitas veces non salen as cousas. Bueno, son de que lles comento sempre que hai que ter paciencia, que o traballo está aí, que pouco a pouco as cousas van saindo e vaise demostrando, non? Pouquinho a pouco. Aspecto un pouco negativo, que xa estamos no segundo período de clasificación olímpica, o ser un duatlón, os puntos e a sumar unha gran cantidade, David, non van ser ao 100% por ser formato duatlón, pero dá un salto cuantitativo na clasificación olímpica e permite que España recupere esas 3 prazas masculinas, seguramente, que ten que ser o primeiro gran obxectivo do equipo nacional, non? Sí, como ben dices, bueno, ahora o funcionamento do ranking, veo que estás posto ti ao día, pero xente seguro que non. España, para ter as 3 prazas ten que meter a 3 deportistas nos 30 primeiros, non?
eso date conta que é un ranking mundial Sí, e sí, a verdade é que é complicado, non? dificilísimo. Os franceses que van a ser os organizadores teñen moita xente, Alemania, ingleses, australianos, os americanos que veñen puxando forte. Entón, bueno, pois estamos aí, ahora mesmo, como ben dis, temos tres deportistas, e son 30 primeiros, a verdade é que sí, con esta proba do segundo ciclo, porque isto tamén vai por ciclos, esta é a segunda proba do primeiro ciclo, a primeira que puntuel, pois, bueno, metémonos aí no posto 23, bueno, temos que intentar mellorar un pouco, máis que nada para ter un colchón de triatletas detrás, non? En que, bueno, a xente vai empezar agora as competicións en Europa, World Series, bueno, a xente vai se mover moito, bueno, ti a veces non escolles unhas, outro triatleta escolle outras, ti non compites, melloras clasificación, pero outro compitiu en outro sitio, despois o día seguinte ti apareces un pouco máis abaixo. A verdade é que é unha cousa moi complexa no tema do triatlón, clasificarse para os Xogos Olímpicos, e é outra cousa que falamos antes psicolóxica que é moi estresante, non? Date conta que xa levamos un año co tema de preparación, ainda nos queda outro ano por diante, non? Penso que non hai ningún deporte dos deportes olímpicos que a súa clasificación este baseada nos resultados de 2 anos consecutivos, non? Sí, é complicado, hai que sumar 12 probas e evidentemente pois necesítanse 12 bons resultados para poder entrar nos 30 primeiros, porque a exigencia é máxima. Eu vendo en clave un pouco egoísta mirando cara aos galegos, hai que conseguir as 3 prazas, porque intentamos meter a Antonio Serrat nesa loita para poder estar en París, mellor ser 3 que 2. Pregúntoche tamén en categoría femenina por Sara, primeira pregunta, despois falamos dos seus resultados este ano, pero a dificultade de ser pai e adestrador ao mesmo tempo, ademais despois de que Sara pois estivese na Blume durante algúns anos e que retomara de novo este proxecto. Satisfeito como vai, por onde vai o camiño e como está saindo esta experiencia? Sí, a verdade é que sí, bueno, Sara xa ten 25 anos, é unha triatleta madura, xa non é o mesmo que cando un rapaz ten 14, 15, 16 anos, non? Entón, bueno, ela sabe o que está buscando, o que persigue, eu tamén, a única diferencia é que entrenamos moitas veces xuntos, a media hora vémonos, en vez de vermonos nos vestuarios, nos vemos todo o día na casa, pero bueno, non pasa nada, eso é un problema. Tamén así moitas veces falamos máis, eu intento sacarlle cousas do medio, de non estar tanto pensando no tema do triatlón e tal, pero bueno, sempre como ten que ser subsidio, non? Porque a mellor me chama alguén ou ela fala con alguén, calquer cousa que sale na televisión, na radio, bueno, estamos aí un pouco, estamos máis pendentes do que a mí me gustaría. En canto a como vai a temporada, que balance faz desta primeira parte? Pois a día de hoxe é un pouco negativo, non? Vamos a ver, fóronse, como falamos antes, a Nova Zelandia, estiveron ali traballando moito con Xavi Gómez Nolla, e bueno, o traballo non saliu, non? Xa arrastrou unha lesión que levou para lá, en principio pensamos que era unha torcedoira de nocelo, non foi así, foi unha cousa que descubrimos despois cando volveu a España, que foi unha cousa máis grave, que ten un espolón no astrágalo, bueno, en principio, bueno, a noticia boa é que dimos co tema da lesión, e a noticia mala é que, bueno, falábanos de operar, non? Despois de varias visitas, e sobre todo o tema de falar co Dr. Bastida, que é un dos que está dentro do bloque este que temos de traballo aquí, pois empezaron con un tratamento un pouco experimental para ver se conseguíamos reducir o hematoma, a inflamación e todo iso, o dolor, e bueno, a cousa funcionou bastante ben, ela retomou o ánimo e nos pusemos a traballar outra vez de novo, non? Bueno, a verdad que estuvimos competindo no que é a Liga Nacional un pouco para probar o pé, Alba, súa fixo, acompañounos a Avilés para tratarle ben o pé xa no mesmo día da competición e demais. Bueno, fixemos unha proba fai 10 días antes de ir a Madrid en Porriño, bueno, resultou positiva, e bueno, íbamos a Madrid con moitas ganas, con moita ilusión, o que pasa que, bueno, o cambio de dinámica de pasar do triatlón a duatlón, neste caso sí que afectounos de cheo, non?
Sí, claro, peor aínda porque afrontar dúas carreiras a pé, pois con eses problemas é máis complicado. Un Efectivamente. pouco, cal é o plan que tes agora para Sara nestes próximos meses? Eh, sí, o que diste, non, o cambio de duatlón, de triatlón a duatlón, pois foi unha decisión dela consensuada co seleccionador cos seus médicos e co seu fixo. Non era arriesgar despois de levar 3 meses coidando e mimando moito o pé, era unha decisión arriesgada porque había moito tema de carreira a pé, entón, bueno, non queríamos forzar. Pois sobre a marcha tuvemos que cambiar moitos plans, está facendo a maleta, digamos, e mañá marcha a Polonia a facer unha prova da Copa do Mundo, da Copa de Europa, para recuperar esas posicións que falábamos antes do tema de David, non, dos rankings, non, porque, bueno, pasa o tempo, as outras triatletas van puntuando e ti non podes competir ou non tes uns bons resultados e baixas nese ranking, non? Entón, a próxima prova, en principio, vai ser este fin de semana en Polonia, despois a final de mes, o día 22, penso que está seleccionada para, ainda non sabe foi oficial, pero podemos decirlo abertamente, está seleccionada para competir nos Xogos Europeos. Nos Xogos Europeos en Polonia, sí, tamén. En Polonia, exactamente. Bueno, despois diso, o tema son que se solapa co Campeonato de España, que tiñamos moita ilusión, porque era aquí na Coruña, estar na casa, ela foi campeona intentar ano repetir pasado. título, non, do pasado ano. Queremos repetir título, pero posiblemente non cheguemos a tempo, porque en Polonia tamén hai relevos mixtos, e se ten que competir, pues, posiblemente non chega a tempo, non? Entón, despois deso tamén temos unha Copa de África en Larache, en Marrocos, a vista ahora xa está posta, digamos, en Pontevedra, non? Sí, eu che preguntar, porque ten que ser a gran festa do triatlón galego, seguro que para Sara tamén é moi ilusionante poder correr unha proba dese nivel, unha final dun campeonato do mundo, das series mundiais, e facelo aquí na terra, na casa, co que se vai vivir toda esa semana en Pontevedra. Sí, efectivamente, en principio nós xa estamos pensando en Pontevedra, ela tamén, por eso o que comentaba antes, non, de mimar o pé, de cuidalo e tal, e non volver a ter unha recaída, porque penso que sería unha cousa máis dramática despois para recuperar de cara a ese mes de setembro. Amando, pois nada, simplemente queríamos falar contigo sobre ese éxito, éxito que eu creo que xa é a última que che fago. O éxito de David creo que aínda pon máis en valor o éxito dos deportistas galegos e do triatlón galego, porque mira a lista, con Gómez Noya e con Iván Raña, ahora incorpórase David, que ti sábelo, o difícil que é facer o que fixeron eses dous monstros, non? Mi madre, é difícil, non? Oxalá tuéramos outro en Galicia, xa en Galicia ou en España, que lograra o que fixo Javi, neste caso Mario, que é máis recente, sí, que non conseguiu tantos campeonatos, pero bueno, estuvo moitos anos aí na élite mundial, pero sempre estando nas medallas, ou no top 5, non? Que eso é o complicado, na élite mundial, está moita xente, non quero desprestixiar, pero estar sempre entre os 5 sí, pero estar, como estivo, por exemplo, Javi, 11 anos nun podio dun mundial, eso é dificilísimo. Manter esa regularidade é espectacular. Co nivel que había coa xente que se enfrentaba, que, bueno, os hermanos Alistair Brownlee, cando chegaron con Javi, lle deron unha volta ao trialón, bueno, era eso, cada carreira, cada proba, se falache con el ou falades con el, era como se fora a vida a morte, non? Entón era unha exigencia moi alta e, bueno, era un estrés moi competitivo cada vez que estou con el, falamos desa época e tal, pois xa damos conta. Amando, pois que haxa moita sorte, que agardamos ver algún triatleta galego, se pode ser máis de un nos Xogos de París, que ten que ser o gran obxectivo, pois mellor, noraboa polo que che toca nese título europeo de David Castro, e a seguir traballando e moito para poder levar a triatletas a eses Xogos de París en 2024, que parece que está lonxe, pero xa non está tan lonxe, que o tempo pasa voando. Unha forte aperta, moitísimas grazas e boa noite.